A pesar de ser o principal porto de baixura de Europa, Ribeira presenta numerosas deficiencias nas súas instalacións portuarias derivadas principalmente da falla de mantemento. O BNG vende denunciar o estado de abandono do porto con problemas de limpeza e deficiencias na pavimentación. Vemos como as estradas dos portos de Ribeira están completamente esnaquizadas, sen que haxa investimentos suficientes para poder pavimentalas ou incluso cheas de lixo, que é un lixo de plástico, sobre todo, que acaba no mar e, por tanto, acaba sendo un foco de contaminación. Exixímoslle non só a Portos de Galiza, senón tamén ao Concello de Ribeira que fagan as actuacións oportunas para exixirlle un mellor mantemento dos portos do noso municipio, xa que tamén na Corporación Municipal de Ribeira existe un concelleiro que cobra preto de 20.000 euros ao ano e que, por tanto, ten que facer demostrar co seu traballo que os portos de Ribeira melloran o seu estado de mantemento, non só polo propio sector, que é fundamental, senón porque as dársenas de Ribeira tamén son espazos que os usa toda a poboación do noso municipio. A situación, din os nacionalistas, é extensiva a outros peiraos con problemas constantes no alumeado e instalacións en mal estado que supoñen mesmo un risco para os usuarios. Problemas básicos de iluminación que nos rexistran os usuarios en dársenas como, por exemplo, Corrubedo, Castiñeiras ou Ameixida, que levan non só uns poucos días sen luz, senón que son meses e incluso, no caso de Corrubedo, son anos nos que se leva denunciando que o sistema de iluminación de portos non funciona correctamente. Tamén existen outra serie de eivas, como por exemplo que no Porto de Aguiño a escaleira de pedra que usan diariamente percebeiros e mariscadores pois está esnaquizada e leva máis dun ano así sen que Portos de Galiza faga nada por remedialo. Outras actuacións, como podemos ver no Porto de Ribeira, que hai unha roda tapando un buraco de saneamento e, por tanto, que ten varios metros de profundidade e supón un perigo, non só para o tráfico rodado, senón que para calquera persoa que estea paseando polo Porto de Ribeira, pois pode supoñer un auténtico perigo para as vidas das persoas. Os nacionalistas reclaman a Portos de Galicia investimentos por valor de 150.000 euros para realizar as melloras que precisan os distintos peiraos do municipio, tal e como recollían nunha emenda presentada aos orzamentos da Xunta que foi rexeitada polo Partido Popular.